facedes de setas aí en Valdeorras? En Valdeorras, imposible dicirlo. Pero comestibles, comestibles para que pase de as 180 ou 200. Pero pode haber 1000 ou 3000 variedades de setas que non as nin son comestibles, sí, nin ou por pequenas ou que non son venenosas, ou que non teñen calidad. Non teñen ninguna propiedad, non saben. Non é. Dígoche, pregúntoche ademais, cuáles son as que máis se comen aquí en Valdeorras? Ou as que máis se traen? Ou, creo que será o níscalo e o chupín, non? Ou non? E a sendeirinha? Aquí, que é unha cousa que un día teño que defender, é que o Valdeorras foi a esta, todo Galicia eran prohibido comer setas entre os curas e tal, pero Valdeorras quedou media aislada, estaba media, comían esas setas. E cando cheguei ao ano 1953 e cheguei ao barco, pois os compañeros vin que comían setas e a min, en Mondoñedo, nin tocalas sequera, nin tocalas. E aquí había, non solamente as comían, xa había ditos e refranes, cousa que negaban todos os libros, tanto os catalanes como os vascos. Galicia, que era, e cuanto máis a lao da Mariña, máis, que non as podían comer. E eu díxeme, pero como é posible, se aquí as comen, e hai, pero non unha ni dúas, hai cantidade, hai cantidade. E ditos, como tal, que non, en Valdeorras, donde, choupín, choupiñero, onde está o teu compañero, as setas do rebusco teñen doble gusto, eran ditos, que eran de Valdeorras. E eu fui no recoller. Eu e o Carrabouxo, o Carrabouxos, aí estes, é de Sargadelos, é o, pois, é, mira, 1997. Entonces, como ahora en algúns libros poñen que é deles porque naide o descubriu. Si di máis de 15 conferencias hasta que cheguei a León, pa... Home, Cristóbal Ruiz Leivas era toda, sigue sendo, pero si falabas de setas, falabas de Cristóbal. Eu teño moi aprendido, Cristóbal, non sei se é así ou non. Este é de Iberduero, dos primeiros que fixeron, comestible. Este é moderno, Tricolome ecuestre. Xa, automáticamente, xa non se pode, é mortal. Xa, con estas paso exactamente o mismo. Aquí se dou unha nota para que, porque pasou xa con varias setas que como pasillos involutos, é unha seta que os castaños é estupenda, pero antiguamente comían, pero comían pouco, en poucas cantidades, pero ao largo do tempo os glóbulos rojos mataba, bueno, leucemia era o que caía. Entonces, ahora está prohibido, o pasillo sin volutos está prohibido. ¿E cuál es? Prohibido porque está por ahí eso. Aquí ve eso.
aquí... Y a tricolomo, problema que ten é que sin cantidades grandes, si se come todos os días, que pode... que é moi tóxica, pero bueno, comendo si... unha vez o ano ou dúas que non fai nada. Mira, non fai falta que sean setas. Sí. Cualquier alimento, se non máis comes un alimento que teña moita vitamina C, pero non faltan as outras vitaminas, sí. Tes unha... no corpo un... Sí, un, que, unha intolerancia. As setas... hai que comer poucos, uh-huh. Todos os anos unha pouca cantidad, e deixarse de cuentos, porque hai moitos que collense un día, moitos, bueno, hai, que vou facer? Pois comelas todas. Claro. E iso é fatal. Cristóbal, logo este ano foi bon ano de setas? A semana pasada, como tal níscalo, trouxéramo, tuvemos que dar, porque eu non como, porque ahora, setas xa comín antes, porque hai algunhas setas que teñen os minerales que o riñón almacenos, pero non os expulsa. E é igual como un vaso de agua, vai enchéndose, enchéndose, enchéndose. E cando o... chega está o momento... cheo, hai que parar, ou senón non bolsa. Non, un grau último desbórdase e morres. Uh-huh. Porque... por eso. Entón, puxenche isto. Con esta pasou o mesmo, desde tres... Mira. Pero esa estira moi mal, non? Que? Esa non ole moi mal, aquela de li. Claro. Esa. Esta é unha das setas buenísimas. É pa que tú leas, sí. Despois ali, que tens máis tempo, que sí. Vin eso. Que é un artículo, primeiro escribí un artículo, pero este que foi o que escribiu casi todos os artículos de, digo, as setas de Iberduergo. Os tomos, este tomo, e o cuatro tomos que hai por aí, é unha esa. Entón, basándose na miña artículo, escribiu el de tres, que é as setas de primavera, que son uh-huh. moi buenas. Este é unha cousa, teño de cariño, porque isto dibuxou a miña neta, que agora, sabes o que está facendo? Operando a xente de... como se chama? Do cáncer de sangre. De leucemia. De, eh? De leucemia. Leucemia é especialista. Uh-huh. Con 20 e poucos anos. E ora... E mira... Aquí, isto é un que fixen eu que teño que... Para outra vez, fixo isto, non me quixeron publicar, non me quixeron publicar porque estaba con iso de a renovación do gallego, sí. Unificado, pero era unha trampa. Era para que eu escribira, foron non collendo, e despois no ano 2000, cando por fin... di unha conferencia en León, este, Juan García, pois dixo, ai, déxame a min, pois di unha conferencia, déxame iso, que me interesa, vou eu a Santiago, e xa verás como xo publican. Pero a Marisa Castro xa tiña collido moitos ditos, sí. E refranes. E publicounos, cando publicaron o meu, no ano 2000, tamén publicou ela. Pero foi unha... un pouco... Bueno. E mira, isto tamén o podes repasar, porque senón verás pleitos os aconsellados. Son, porque aquí está a mesmo a tricoloma ecuestra.
non sabes? É a que... a da hora.